Eu vou ler un poema do libro Conta atrás de Paula Carballeira titulado Familia. Meu pai sempre se ergue cedo. Antes era para facer barcos ou para pescar chocos, xibas, luras e algún polvo. Agora é só para pescar chocos, xibas, luras e algún polvo. Quedáronse os ollos azul claro de tanto mirar o ceo e o mar. Miña nai sempre quixo viaxar en avión. Ela daría a volta ao mundo con tal de ver máis tempo as nubes. Gústalle coser, bordar, calcetar, ter a casa chea de fíos de cores. No verán, é das que prefire pasear pola area e non meterse o pescozo na auga. Meu irmán sempre tivo ganas de xogar. Nunca lle importou o perigo nin os riscos. Sen xogo, non hai emoción. E non lle sae esa gargallada, esa gran gargallada, a gargallada das gargalladas. A de estar pasando ben, ben de verdade. Mesmo agora, que non vivimos xuntos, meu irmán quere seguir xogando, e ten muller, e filla e fillo. Miña irmá naceu cando ninguén a agardaba. Desde aquela sempre nos colle por sorpresa. Quéixase de que se non berra, non a vemos, de que ten que dar saltos mortais para que a escoitemos, de que cansamos a xiña de contarlle contos antes de dormir, por iso anda sonámbula polas noites, buscando o final das historias, por iso quere ver a que non escoita e escoitar a que non ve. Pero nós, para facela rabiar, seguimos dicíndolle que chegou tarde, tan tarde que ás veces esquecemos que chegou. Eu non sei facer barcos nin pescar polvos, eu non sei coser, nin me presta pasear pola area cando me podo meter na auga to pescozo. Eu aínda non atopei a gargallada das gargalladas, e polas noites prefiro dormir a camiñar. Pero gústanme as sorpresas, as viaxes, gústame xogar, gústame mirar o fondo do océano nos ollos de meu pai.